por cada 2 horas extras de traballo que se fan por cada traballador, por cada 4 traballadores, darían un posto máis de traballo, ¿no? Entonces, estamos hablando de 10 horas, que é o mínimo que se fai un día de la construcción. Nas obras, además, hai un problema que se agrava máis, incluso como hai pouco traballo, a licitación van moitas empresas moi a baixa, co cual, para facer encaixar os presupostos co que licitaron, solo a través do deterioro salarial e do exceso de jornada que non se cotiza e non se paga, é para de poder facilitar a posibilidad de ter acceso. Entón, nosotros que denunciamos eso, que a hora de regular os pliegos de condicións, que se contemplen, xo dicimos aquí particularmente, que nunca a media de todas as licitacións, a que leve a licitación, nunca este por debaixo do 8% da media de todas as que se presentan, non? Con cual, aí xa te evitas polo menos que haya unha baixa temeraria que depois repercute efectivamente negativamente nos traballadores, porque de algún lado teñen que sacar o dinero para que lle cadren as contas hora de poder coller obras con licitación moi por debaixo do que realmente lle correspondería en condición.